Pois nada, boa tarde, moitas grazas por virdes, grazas Cristina por acompañarnos, que sabemos que tes unha agenda apretada e nos moitos actos, pero é un placer que puderas acompañarnos tamén, e grazas sobre todo a Félix Castro e a Felipe Senén. En tempos de pandemia, este que presentamos hoxe é o premio Risco de Ciencias Sociais do ano pasado, pero claro, con todo o tema do confinamento e demais, complicouse moito a celebración de actos, como é público, e hoxe por fin o podemos presentar aquí en Allariz, o que é unha honra para nós, porque máis alá do premio que sexa respecto de unha obra que ten todo que ver con risco, a verdade é que está moi ben, e é moi grato contar para esta presentación cunha persoa tan ben querida para nós como Felipe Senén, que ademais de ser un erudito, un apaixonado e, polo tanto, un gran pedagogo, e sempre é un placer escoitalo. Así que, moitas grazas e quedamos na compaña das súas palabras, que eso para o que vimos aquí. Gracias. Ben, pois eu agradezco moitísimo sempre vir a miña terra. Ao fin e ao cabo, un é do Carballiño, o lugar de encrucillada, e todo o que ten que ver co Carballiño, que son encrucillada, está aí, aquí ao lado, casi, non? Que sempre nos levamos moi ben. Antonio Blanco sabe perfectamente, foi colega meu, ali no Instituto de Ourense, se o dixen tamén algunha vez, e vivimos os últimos estreleceres precisamente de Dona Cidade. Que esa marca da nosa identidade, indudablemente, é a cultura, pero no noso tempo a cultura está feita unha mercancía para días, para actos culturales, escribir libros. É unha cultura cuantitativa, non é a cultura que un leva posto a súa cultura, na súa forma de actuar, na súa memoria, que é a súa historia. A cultura son tradicións, a palabra tradición é o que transita, a tradición transita. Ollo con eses conservadores recalcitrantes, pero a cultura, aparte desa tradición que nunca nos traicionou, a mí encarga ir ao Carballiño e ver as pulpeiras que teñen colas, unha boa panadería que teñen colas, a tradición de verdad. E vexo ali na Coruña a pulpeira que era o Carballiño, cando eu digo Beline, a muller era do Charranca do Carballiño, hai colas ali inmensas, digo, coña, a tradición non traiciona. Pois a parte da tradición, o que ten que haber é a innovación, a creación, a creatividade. E logo, indudablemente, as relacións. As relacións co mundo son importantes para non repetir nin perder o tempo da reunión para a seguinte reunión. Moitos países solucionaron moitas cousas, incluso a nivel económico, sabendo que triunfa aí. E aquí hai algo que está moi en risco, en o eslabón perdido, quizá queimado, e iso é importante respecto ao libro que nos trae hoxe aquí, que é aquela xaviña de Pondal e Alfredo Brañas, era aquel mirar a liberación de Irlanda. Érguete Galicia e anda como en Irlanda, o mundo céltico. En época de risco, aí aparece un movimiento de carácter orientalista, de carácter ario, peligroso, de carácter ao redor do mundo de raza, termos hoxe peligrosos, identidade, raza, mundo ario, etc. Pero que ten moitas caras, o mundo germanista e o mundo panceltista. No mundo panceltista está Irlanda, Cambria, Escocia, Man, Galaecia, Northumbria, as 7 nacións celtas, fillas do pai Breogán, dicían xa naquela época. E aí hai unha estrela que falta nese puzzle, que logo veremos as relacións con Spengler, KHPV, Elena Petrova Blavatsky, que isto xa son palabras maiores. Xa nos estamos metendo nunha cultura moi universal, non? Entonces, pois, esa figura, que para min é o eslabón perdido, pero que aparece na revista Nós, é Yeats. Yeats é amante do teatro, é un humanista, sabendo que o humanismo ven de humus, que é a terra, defensor de Irlanda, vinculado ao IRA,
vinculado ás teorías teosóficas de Helena Petrova Blavatsky, que triunfaban naquela época no mundo, ¿no? Que iba recollendo Spengler, ya a fase de Spengler moi ben aí está, que era o mundo que viña de Goethe, era o mundo que viña de Nietzsche, donde hai un principio orientalista, sobre algo que nos trae aquí, que é o misterio, que é o espírito, non? E como representar o tema do enigma, do misterio, a vida e a morte, os dous cabos, non? O misterio do enigma e o misterio que é a vida e a morte. O cabo da vida e o cabo da morte. Indudablemente únese e saeche a circunferencia, que é a primeira cosmogonía, a primeira cara de Deus. Empezas a trazar e faz nudos salomónicos, todo un simbolismo. Facendo isto e dicindo isto, xa nos metemos en como representar, en como interpretar ese mundo que hai aí detrás, non? Xa nos metemos na teosofía, o misterio da vida e o misterio da morte. E entre o misterio da vida e o misterio da morte, un ascese, que é un camiño, é aprender a desprenderse de aventura e desventura. Bueno, estas teorías, así tan resumidas, de Helena Petrova Blavatsky, pasando por varios camiños, por varias influencias, non son para calquera. Están confundidos, eu teño mesas con miña amiga Pilar García Negro, a revista Nos é para intelectualísimos. Traducir a Joyce, ou traducir a Yeats, ou ler a Bargabala, ou meterse en arqueoloxías, naqueles anos 20 e nos anos 30, eran palabras maiores, pero é que ainda son hoxe. Non está nada dado a improvisación. Nunca ninguén estudou esas portadas de Castelao, influenciado por Risco, con ese simbolismo que está nesas portadas que todos conocemos, de influencia irlandesa, a árbore, a forza da terra hunde raíces, a forza da luz levanta os gromos, e no medio esas tesis do individuo peleando o Caín e o Abel, o mundo rural o mundo urbano co mundo rural, enfrentándose nesa loita. E, sobre todo, unha cousa tan bonita das tesis, que é o cáliz do viño e o pan. O escudo de Galicia, o grial, o rei Arturo, a peregrinación, as tesis, buscando ese lugar de encontro, non? Que iso dá lugar ás novelas de caballerías, dá lugar ao desenvolvemento do ser humano na literatura. E algo moi importante, e hai unha figura íntima amigo de Risco, e o que influye en Risco, nada tratado, que é Primitivo R. Sanjurjo, que pertenecía ao ciclo teosófico orensano, sen estudiar, de Rei Soto, que era o de a marquesa de Torres Bermeja, de doña, como se chama, Varela, de Angelita Varela. Ui, iso era importante, reuníanse ali, tiña a literatura da Blavatsky, pero é que Primitivo, Sanjurjo, faise íntimo amigo de Borges, e mételle ese realismo máxico. O realismo máxico é un produto típicamente galego. Logo, García Márquez di, aprendín a contar as cousas vinculando a vida ca morte da miña avoa e do meu xeito de contar. Julio Cortázar, a súa musa, era Aurora Bernárdez, da Lade da Con, a quen lle deixa todo. Ou sea, que ese mundo de interaccionar a vida, ca morte, o misterio, os difuntos, a Santa Compaña, eso está en todas as ilustracións de Castelao. É o que lle dá o espírito a Castelao. Castelao vai a Rusia, as cousas divídense, era un mundo de señoritos, por que non, de intelectuales orensanos, ser diferente é ser existente, nosos inadaptados, fan unhas revistas moi cultas, imitando o que facían na gran revista francesa Le Mercure, que leía perfectamente Risco, e que quixo facer algo parecido en la centuria orensana. Teosofía, misterio. O director de Le Mercure é Phileas Lebesgue. Quen é Phileas Lebesgue, que ten a súa fundación cerca da Bretaña? Hai que poñerse en contacto con esa fundación, porque eu acabo de enseñar a Xosé algo que encontrei en Portugal. Encontrei un libro
tocho, grande, vale como 200 euros ou así, que se chama Portugal e Le Mercure de Francia. Todas as revistas de Le Mercure, cos colaboradores de Portugal, e Risco e os galegos que participaban aí. E Primitivo, Rodríguez Sanjurjo, aparecen aí. E dinlle cuidado, dinlle a Risco. Risco, dille Filés Lebesgue, el gran druida de los celtas galos. Xente esotérica, metida nese mundo céltico, con unha gracia na forma de vestir, os grandes lazos, as gafas de concha negras, dille, Vicente, teña cuidado co ira. Risco tuvo que romper todo eso, pero, sin embargo, ahora saiche. Brotan por calquer lado esas historias, ¿no? Spengler aparece moitísimo aí, a Petrova Blavatsky aparece tanto por aí, e iso é a esencia da arte, non? A cultura de un país, pois como todo é relativo, eu quero xulgar o blanco co negro, e hai outras matices, cantas máis culturas e máis matices tes, máis pode relacionar. E aí está a gran Universidade de Vicente Risco, que indudablemente pasa ao Seminario de Estudios Galegos. O Seminario de Estudios Galegos é a sementeira de galeguidade. Na Guerra Civil destruye, divídese, aparecen algunhas persoas vinculadas a Risco, como o meu mestre que me coloca a mí na Coruña, que é Chamoso Lamas, e vincúlano ao Seminario de Estudios Galegos. Vincúlano ao Seminario do Consello Superior de Investigacións Científicas de Madrid, donde aínda sigue hoxe. Ainda non se recuperou o Seminario de Estudios Galegos que sigue vinculado aí. Espoliouse, roubouse. Pero o espírito de Galicia sempre está aí. E houve xente que tomou ese espírito máis alá do Consello Superior de Investigacións Científicas. Quen foi? Isá Díaz Pardo. Isá Díaz Pardo, con Luis Seoane, recollen aquel vello espírito da xeración nos, apartándose de un Risco que por moitos motivos que eu entendo perfectamente, o que lle pasou a Risco, que é o que imbúe de ideoloxía, imbúe de ética e de estética o movimento nos. O que pasa, por exemplo, con quen recolle todo ese misterio do Grial e dos símbolos célticos que é Camilo Díaz Valiño. Cortan as maus tiroteano e deixano nunha cuneta. O gran editor Ángel Casal pásalle algo parecido. A Alexandre Bóveda pásalle algo parecido. E eran profundamente religiosos, non? Entonces Castelao ve que pasa isto, e ve que pasa isto, que Risco non sabe que facer. Otero é igual, por o tema religioso, a Santa Madre Iglesia e o Papa Pío XII apoian a cruzada de Francisco Franco. Risco pois cambia toda esa simboloxía por a fouciña, mantén a estrela roxa. Atención, esa estrela que Risco no libro da Orden do Santo Grial di que era a estrela do povo por excelencia que busca seu sitio, que era a estrela que guiou o povo de Israel de Egipto, que é a estrela que marca o camiño dos magos, dos Reyes Magos, que é a estrela que marca o camiño de Santiago. E sobre o Grial, e sobre o pórtico, estará sempre esa estrela. Castelao mantén a estrela, rompe co Grial, pon a fouciña e antes mortos que escravos. E di que non quere saber nada destes símbolos religiosos. Pero entre aí que Castelao, ao cabo do tempo, cando di, se vexo a Risco, pego-lle unha labazada, pero inmediatamente ergo e doulle un bico e doulle unha aperta a Risco, non? E Castelao, o alba de gloria. A ver, señores nacionalistas, o alba de gloria é teosofía pura. Aí desfilan os difuntos. Castelao volve a eses dibuxos del, cheos de mística, de misterio e de teosofía que el pintou. E non somente es eso, retoma o símbolo por excelencia que Risco sabía moi ben da teosofía que son os cruceiros galegos para facer as cruces de pedra na Galicia. E eses cruceiros nosos que teñen un arranque na terra que serven ao ceo como oracións, que é a vida de un Cristo que te reciben, que te traiciona, que despois inmediatamente un lavas as maus, que outro que te pon a coroa, que che carga unha cruz, que logo
te levan por aí, por un camiño do Calvario, que veñen unhas mulleres que ao final con quen quedas? Ca túa nai e co teu amigo. Eso é precioso, como o pan e o viño, produto da terra e do traballo, que logo a religión usa e cae nunha liturgia sin ningún valor. Pero ese mundo dos símbolos, a gran riqueza de Risco, foi frente ao esperpento que había na época, frente a esa tendencia de degradar un pobo sin base, sin cultura, tendo tanta historia, que aparecera totalmente destruída, non? E aínda hoxe, Isá Díaz Pardo crea o laboratorio de formas. As formas comunican. Se comunican, teñen un idioma. Se teñen un idioma, teñen un país de orixe e teñen unha originalidade. E nace Cerámicas de Sargadelos, nace Cerámicas do Castro, nace Editorial do Castro, nace o Museo Carlos Maside, para dignificar todo o que estamos dicindo aquí. E hoxe, todo eso destrúyese totalmente, non? Dicía Castelao, plantaron un arboliño para dar frutos, protexeron-no de estacas, medraron as estacas e o arboliño da cultura secou, non? Que é o drama que está pasando hoxe. Entonces, un país que non ten o seu espírito aquelo que dicía Otero Pedrallo, no que insiste Risco, e veñen esta xente malévola que di que Otero tuvo un comportamento Otero Pedrallo ético. En cambio, Risco, Otero, no Voltaire, que nos vimos ali e vivimos naquel Orense do franquismo que resistía, aqueles versos de Tobar, somos bueyes, bueyes que aguantamos el yugo de las leyes, pero había aqueles versos do Otero Pedrallo que din Risco, amigo, irmán, mente da nosa Galiza, o noso espírito, non? Que era o que era. A palabra espírito que hoxe nunca... Pero que o espírito é eso, a cultura, as tradicións, a innovación, a relación co mundo panceltista en irmandade, de igualdade, con estes países que manteñen o noso. Galicia, pois, olvidou, Galicia non é certa, discutindo, pero sin arqueoloxía, aparecen as estelas que presumen de que se é céltico, aparecen céltico, galaico, o mundo dos torques é único, as nosas romerías, por favor, que resucite Risco, nosas romerías estánse degradando totalmente, convertindo nun botellón. Eso é terrible. As millores festas de Galicia estánse detrupando. O esperpento reina nas televisións, nas tonechadas, nas formas de falar. Donde está esa dignidade que conocimos de Otero? Eu, case de Risco, no Carballiño, cando inauguraron no ano 62, un ano antes da morte de Risco, a praza de Emilia Pardo Bazán, que ali falaba Risco, e vin como todos levantaban a mão en alto, e Risco non a levantaba. E vin tamén quen estaba naquele momento facendo a residencia do Carballiño, o general Moscardó, que me empleou a min de guía turístico, que empleou a Cisco Manzano e a seu pai na residencia do Carballiño, a min de guía turístico na residencia do Carballiño, que empleou o Corcheira Ernesto Atanasio, unha revista, un separatista. Quen foi? Liaño Florit, que vive hoxe con 100 anos e foi alcalde da Coruña, e indo vexo, está perfecto, e que empleaxe na residencia do Carballiño a todos os rochos que habíamos por ali. E mantíxedes o Voltaire. Era curioso aquel Voltaire, con toda aquela simboloxía, e curiosamente se desmonta hoxe aquel bar con tanta historia. O Voltaire era un revolucionario, non? Da Revolución Francesa, que lle daba un espírito e daba unha marca. Bueno, pois ali Otero reivindicaba sempre o espírito de Risco. Ou sea que, Félix, alégrome moito que neste día do Santi Brau, para que vexas, e é curioso, Castelao morre o día dos Magos, Valle Inclán morre o día dos Magos, Díaz Pardo morre o día dos Magos. Para se hai estrelas. E se non as hai, se non é vero, é ben trovato. Por exemplo, nese Mercurio de Francia, nese momento, o gran colaborador, o gran editor portugués, sabedes quen era? E é unha librería que está feita con ese estilo pancéltico, a librería Lelo de Oporto, que é tan bonita. Por que a Rowling en Escocia fai Harry Potter, que pode vender tantísimas cousas, que é como unha novela galega que se pode facer en galego, que ese espírito de Risco estaba en Castroviejo, estaba en Cunqueiro, por exemplo, xa non digamos en Otero. Otero poñase a falar de unha muller, de María Victoria Fernández de España, e comparaba que a reina Lupa
claro, canta máis cultura teñas do divino e do humano, das lendas, das tradicións, estás ennoblecendo e enriquecendo un país. Eu veixo a televisión de hoxe, de verdad, é terrible, pero incluso os movimentos que se din de vanguardia, estas cousas bravús, de fai un sol de carallo e de todo o demais, home, Galicia é algo máis que o carallo e outras historias que non saímos aí. Bueno, pois por iso é que nos falta un pouco esta teoría de risco. Por iso eu alegro-me enormemente, já hai moitas persoas que se alegran, que pensan en isto que ti acabas de escribir, que complementa moi ben cousas de Joaquín Ventura, de o que escribiu Antón Risco, e de tantas historias e claves que hai aí. Para mí unha clave moi importante é a orden do Santo Grial, a lectura que fai dos símbolos, que eso axuda moito a Camilo Díaz Valiño a crear un imaginario, gracias tamén a Iria Rivera, que está estudiando este aspecto estético en Vicente Risco, e agora do seu gran seguidor, que era precisamente Camilo Díaz Valiño. Pero aí estaba Sorei, o escultor, non? Eses monumentos que fai el do caos a Estela, o cosmos, o monumento a San Francisco, o monumento a Curros. Aí temos, por exemplo, a nos Antonio Palacios, o arquitecto que fai o templo da miña vila, que me meteu a min en todo isto. E iso é recoller a arte das tradicións galegas dos canteiros, a arte da pedra e as arquitecturas históricas de Galicia, de Oseira, e darlle un novo simbolismo. Ese é o galeguismo. Pero é un galeguismo tinxido de unha religión teosófica, entrando incluso nos anxos. Vos e malos, os demos. E Galicia ten o santuario máis culto dedicado aos anxos. Vos e malos, cal é? O Corpiño, a Raíña dos Anxos, a dereita San Silvestre, o día que le dixe ti tamén, que manda carallo de San Silvestre, por algo tamén as estrelas trante aquí hoxe. E logo San Gregorio Magno. San Gregorio Magno é un gran teólogo que escribe sobre o demo, non? E Risco, levado por esa tradición galega, métese dentro deste mundo tan galego, home, o mundo dos símbolos, das figas, a esa arte que temos vinculada ao mistérico, á maxia, que logo detrúpase las meigas, Galicia meiga, máxica. Galicia meiga e máxica por desconocida, donde hai sempre máis, que é un país de confín, pero é un país de principio, co símbolo da concha de Vieira, converxente e diverxente, principio e fin, vida e morte, alfa e omega, cóncava e convexa. A concha de Vieira é unha maravilla, a cruz, a vertical e horizontal, o ceo e a terra, e no centro, boá. A Igrexa aproveitou moitísimo todo iso. Isto non sacou, está nos libros de Risco. O libro, por exemplo, dos símbolos cristianos de Risco, a simbología cristiana, e todo iso. Pero que iso é único no mundo este individuo. Risco é un gran filósofo, moi metido no antes e no agora, nesas tesis que vai entre o principio e o fin, o caos e o cosmos, as estrelas funerarias galaicas, que teñen debaixo o orixe, o caos. O nome, xa é as tesis, xa tes un nome. Despois estrelas do camiño, unhas pontes. E arriba que tes? Arriba tes o cosmos, as estrelas, as esvásticas, as rosalias. O caos, o camiño e o cosmos. Remato, que é o pórtico da gloria? Non entendemos o pórtico da gloria. O pórtico da gloria é unha estela. A cripta, o caos, o orixe, o xénesis. Pasa adorando monstruos. Nace a palabra, os profetas e os apóstoles. O arco da música e dos 24. Dademe un pobo de músicos e non quero gobernantes. Porque donde hai a palabra coa música, aí está a culmen da civilización. Risco era moi de tema musical. É sobre a música e a palabra, despois dos apóstoles e os profetas, que hai sobre iso. Hai o rosetón, que é a cosmogonía unida á circunferencia como torques. O torques é unha peza que nunca se encontra. Un cetro, o principio e o fin, o gran enigma, en definitiva, que está aí. O sea que Risco danos as claves para entender o país no que vivimos, e iso que ao final acabamos dicindo son misterios. Un país moi panteísta, atracción de terra, atracción de luz,
que é o que move as plantas, o caos e esas tesis que nos leva ao cosmos, non? Dicindo que estou dicindo, que eu xo teño dito moitas veces nas miñas charlas, con imaxes acompañando por aí, con Filgueiro Valverde que estaba diante, con Chamoso, que lle pareceu? Bueno, efectivamente, é a teoría de risco, que se non é vero, é ben trovato, non? Porque é o que receta a literatura, é todo isto, a Rowling e os grandes creadores deste mundo tan atractivo, tan mistérico, tanto que temos en Galicia, o Roma Santa, por exemplo, tantas historias de trasgos de camiño, que é un pobo de camiñantes, de ascesis de peregrinación, dos salteadores de camiños, toda esa historia, velos desde dentro e non velos desde fora, como viu aristocráticamente doña Emilia Pardo Bazán, non? Comparado co mundo que ao fin e ao cabo o gran patriarca de Risco que fai a súa biografía, por iso a fai por a necesidade, era Murguía. Risco colle a Murguía e dignifica como fixo Murguía con Rosalía, que é a súa muller, e Risco é o que abre a contemporaneidade. E se non se ve isto, é que non se entende nada. E eu creo que os grandes movimentos que hai hoxe, de carácter galego, faltalle a esencia que é o espírito, que xa digo, son así tal, que é a forza da cultura, non? E iso denótase na forma de actuar. Mirade o Parlamento de Galicia, cando están todos reunidos, non? Nunca sae a parte de arriba, sale un repostero que fixeron ali, co cáliz, o escudo de Galicia e tal. É a última obra que fai Díaz Pardo, que lle encargan. É que fai Díaz Pardo? No escudo mete o símbolo de Camilo Díaz Baliño da xeración nos, que é o pórtico, curiosamente. E debaixo que pon, falo co meu amigo Miras, e teu amigo Miras Portugal, que vemos mañá, vemos sempre temos. E falolle, caralho, Díaz Pardo puxonos aos políticos como caracoles, puxemos caracoles. Os caracoles babosos andan o sol que máis quenta, non? E logo convertíronse arriba en gaivotas. Miras entendeu-no e outros entendeu-no e ríense verdadeiramente porque hai xente que está sobre esas cousas, non? Pero é curioso, o fillo de Camilo Díaz Baliño, Isá Díaz Pardo, que tiña como padriño un carballinés que era Isá Fraga, ou do Pines Fraga, porque o pai, Camilo Díaz Baliño, traballaba para Isá Fraga, pois faga curiosamente eso. Sin embargo, Isá, que levaba ese espírito do pai dentro, efectivamente, non falaba moito de Risco, e eu sinto non lle ter preguntado, non falaba, pero que estaba facendo, ao fin e ao cabo, ese proceso arte, industria, creación, recreación, a través do laboratorio de formas, era un espírito innovador, contemporáneo, universal, puramente risquiano, non? E esa filosofía é que lle falta hoxe a moitos movimentos galegos. Sargadelos e o Castro está nunha mala situación. Teño as últimas cartas de Isá, decía que non se entende nada do pasado, que o que queren é vendelo todo ao fin de cabo, porque van vir os chinos e van facer as mesmas cousas máis baratas e todo eso, pero sin o espírito da terra que levaba ese proceso de liquidación. Non consiste en poñer unha esvástica aquí, ou poñer un trisquele, ou poñer Viva Maruxiña, Galicia tal, Galicia cual. Aí, a recreación, fan falta mentes que asuman todo este proceso histórico, non? Bueno, pois moitas grazas. Gracias. Bueno, pois eu xa despois de esta disertación non sei moito por onde empezar. Porque precisamente no libro do tema do Graal e do druidismo, todo eso, salteino totalmente. Saltei así. Porque, bueno, eu empezar a investigación con Risco ao principio, investigando o tema do libro de San Cipriano, da teosofía e todo isto, e aí logo fume metendo no ocultismo en Risco e digamos que me quedei xa o aspecto do que tocaba do druismo, da orde do Santo Graal, que sería moi interesante analizar polo miúdo os estatutos e todo eso, porque claro, moita xente ten dito como que foi como unha pequena brincadeira de Risco e eu considero que non. Igual que cando
fixo o relato do caso que lle aconteceu o doutor Albeiros, que xa poño no libro, que tamén algunha xente considerou como que era un xogo, unha broma co tema do ocultismo, pero el realmente, ainda que estivera enmarcado no humor, pois era un relato profundamente ocultista e que metía moitas ensinanzas e cousas que precisamente Rosso de Luna lle criticou eso, que estaba deslizando demasiadas ensinanzas nun relato para todo o mundo. Pero bueno, por empezar por algunha banda, agradecer á Fundación Publicar a Obra, dar o premio, e a miña muller, por suposto, e a miña nai tamén, por guardar unha chea de libros que xa non caben de ninguna maneira, ainda que se repartan por aí, o meu irmão tamén por axudar a corregir e a ver cousas. E, a obra, surdiu un pouco, do que falábamos do San Cipriano. A mí sempre as lendas me interesaron moito, as lendas tradicionais galegas e todo eso, e empecé a investigar o libro de San Cipriano por un libro, igual que este daqui, que é a edición do libro magno de San Cipriano, que resulta que a editou un ocultista galego que a xente non sabía nada dele, e resulta que foi un dos ocultistas máis importantes da súa época. E precisamente o que me deu o dato de que era un gran ocultista galego foi Vicente Risco. Se tivera ido antes a ler os seus libros e as súas obras, me podría ter aforrado 3 ou 4 anos de andar comparando edicións, porque el xa dun golpe xa tiña as 4 versións que había, xa tiña toda a información. Igual que no tema do ocultismo, o artigo que fixo sobre Rudolf Steiner puña punto por punto a evolución da teosofía, para onde iba, o que a él non lle gustaba da teosofía, e digamos que parte unha lanza a favor de Rudolf Steiner, antroposofía, que era un ocultismo máis occidentalizante, que bebía máis das raigames da cultura occidental, do cristianismo, tamén da cábala, pero todo desa parte. E como seguín investigando o tema da teosofía, xa foi cando topei as cartas que están publicadas aí de Vicente Risco, que estaban no arquivo de entón chamado da represión da masonería, do comunismo, da guerra civil, que estaba en Salamanca. Agora lle chaman Arquivo da Memoria Histórica, que era moito mellor. E entón aí foi onde empecé a escribir un pouco máis, o espazo do tema do ocultismo de Vicente Risco foi gañando espazo na obra, entón o resto funo resumindo cada vez máis. Cando me mergullei a ler a Risco, pensei que iban a ser 4 pinceladas en relatos, obras, hasta a guerra civil ou tal, e despois sí que fui vendo que como poño aí, dende o doutor Albeiros hasta o final das súas obras sempre hai referencias ocultistas, que claro, a obra realmente é unha etnografía de rescate, digamos, porque non explico ninguna das nomenclaturas da terminoloxía ocultista que entrega Risco, porque son máis ou menos termos de sobra coñecidos, que calquer persoa que un pouco manexe esa linguaxe xa os coñece. E entón aí intentei desmontar algunhas ideas que había de que o ocultismo que fora unha moda pasaxeira de xuventud, da súa época orientalista e un pouco exótica e así, sino que realmente foi algo que lle interesou durante toda a súa vida, pero claro, despois da guerra civil, todos eses temas eran perseguidos e censurados, e tivo que disfrazalos, como o conto que pasa na Porta de Palla, que é un relato claramente ocultista, pero ademais con simboloxía do tarot e todo isto. Eu non son experto en nada deso, ni moito menos, pero as cousas, a pouco que un saiba ollalas,
ve o evidente, non? E despois, bueno, algunhas poucas cartas que conseguín que tamén tocaban o tema do ocultismo, de seguro que en relacións epistolares que haxan arquivos particulares poden surgir moitas máis cousas. A súa filla mesmo contaba que el mesmo se encargara de queimar moitas cousas que lle comprometían neste aspecto. Claro, temos que pensar que despois da Guerra Civil un tiña que ter o certificado do párroco, de buen cristiano, de buen tal, cualquier libro mesmo destos que andan por aquí, o libro de San Cipriano, que o tiveran na casa, como alguén o supera, olvídate, xa non podías xa era un problema para ti persoal, xa non podías emigrar, por exemplo, nos anos 50, ou exercer determinados cargos públicos, etc. Nese aspecto, pues bueno, aquí tiña apuntado un pouco cosas de datos, etc. Pero bueno, eso está na obra. Os movimentos estes ocultistas da teosofía, o martinismo, tamén temos que pensar que mesmo o espiritismo naceu a mediados do século XIX, alrededor do 1850. Moitos movimentos destes, por exemplo, a teosofía naceu en América. Non era unha cousa fortuita que nacera en América. En América realmente deronlle unha volta a todo o que había de crenzas en Europa, un pouco reinventaron moitísimas cousas. Capaz que ainda que anduvo percorrendo todo o mundo, onde fundou a Sociedade de Teosófica foi en Estados Unidos, aunque logo cambiou a sede para India. A verdad que non estou mirando o tempo que levo, pero bueno, resumidamente a teosofía, como outros movimentos ocultistas, foron unha reacción a todo o materialismo anterior que houve do século XIX e intentaron reivindicar un pouco, pois, intentar conxugar os coñecementos adiantos científicos co que era todo a filosofía, religión, pois tanto de Oriente como de Occidente. Aí tamén, pois, por exemplo, entón aí foi onde, por exemplo, Risco, cando viu que lle derivaba tanto cara ao Oriente, ainda que a él Oriente gustaballe, pois, aí foi onde sí que, digamos, marcou a diferencia, a distancia, como tamén fixo Rudolf Steiner, que foi o gran, inicialmente era o gran teósofo alemán, que, bueno, cando empezaron sobre todo con que iba a vir un novo Mesías que se acababa de reencarnar na India, empezaron a difundir esa idea por toda a teosofía mundial, pois aí xa sí que houve xente que se plantou, como foi, bueno, Steiner montou o seu propio movimento, a antroposofía, e todo eso con máis raigame cristiano, non? Risco realmente xa tuvo relación coa teosofía desde o ano 1910, que é xa moi temprano. A fundación do grupo teosófico español, digamos, foi alrededor de 1896, o sea que pouco tempo despois, incluso antes de marchar a Madrid, xa hai cartas de Treviño a Risco, precisamente o que facía de contacto con eles era Primitivo Rodríguez Sanjurjo, que viaxaba, viña tamén a Ourense. Logo, xa cando estuvo Risco en Madrid, seguro que tuvo relación ali con toda a xente do mundillo teosófico, que moitos deles estaban tamén no Ateneo de Madrid. E aí, por exemplo, tamén foi, el tuvo relación que, bueno, aquí publicamos tamén un par de cartas con Javier Pintos Fonseca, que era o grupo teosófico Marco Aurelio de Pontevedra. Con él, precisamente, hai unha carta aí moi indicativa de que, bueno, dice que él non se pode unir ao grupo teosófico, nin implicarse nesas cousas, polo que pode pasar na súa faceta profesional, porque Ourense é unha cidade provinciana, pequena, todo o mundo se coñece. Eso, pono ele, hai moita máis xente que se implica desa maneira, non? A teosofía onde tuvo moita forza foi, por exemplo, no Ferrol, tamén o espiritismo, porque ali había moito movimento de militares, de xente que viña de toda a península,
E como falaba antes, realmente, eu o libro este fíxeno, pero, son un absoluto ignorante. Non vou dicir nada máis, porque a pouco que un se mergulle no que escribe, nas relacións, no que lee toda esta xente, ves que nos anos 20 a xente tiña moitos máis coñecementos, tamén sería o mellor o tipo de vida que podía levar, etc., pero que tiña moitas máis lecturas, moitos máis coñecementos, que hoxe en día pensamos que ca época de internet que temos todo aí a mao e, por exemplo, Pintor Fonseca escribía en esperanto, leía italiano, leía francés, sabía tamén un pouco de inglés. Me contaba a min a súa neta que, tiña ali 4 guías de Roma que dicía que sabía Roma de pé a pá sin ter ido nunca ali, que podía describir todas as rúas de Roma. E, Pintor Fonseca foi moi amigo de Valle Inclán, tiña unha biblioteca moi boa. Digamos que todas estas xente tiveron un tipo de relacións entre eles a nivel intelectual de unha gran fondura e moi, que hoxe en día, non sei se polo ritmo de vida ou por qué, pouca xente vexo eu que chegue hasta ese nivel de pensamento, entendemento e de análise como podían ter eles naquela época. Aí falo un pouco do tema, analizo un pouco as obras. Como dixen antes, realmente en Risco notase a reacción do espírito, do que a espiritualidade contra o materialismo campante que xa acampaba daquelas e agora cada vez máis. El publicou precisamente na revista Sofía un artigo no ano 12 da herejía da individualidade que foi moi valorado e moi comentado. Precisamente aquí trouxe unha obra de Rosso de Luna, o gran teósofo de Cáceres, que no prólogo falaba da obra de Risco. Desa obra falo no libro. E, trouxen algúns máis aí de Rafael Urbano, que era outro ocultista xornalista que viviu en Madrid, que fixo o libro El Diablo subir a súa obra e su poder, ou así, que Risco, na segunda edición da súa obra de Historia del Diablo, critica bastante, pero basease bastante nel porque emprega moitas fotos das que emprega Rafael Urbano. Rafael Urbano, que agora mesmo é un personaxe bastante descoñecido, foi o primeiro traductor de Nietzsche ao castelán. A xente lle criticou na época moito que non fixo traducción directamente do alemán, que el que só sabía francés. Pero a verdade é que foi o primeiro que fixo. Alguna xente en algún blog pone por aí que hasta se ri del porque puña o nome de Nietzsche distinto, non? Pero, el, a verdade, esta xente que pasou moi descoñecida despois, porque, claro, unha xente con unhas creencias, uns pensamentos moi dispares ao que logo veu no discurso oficial, pero non eran en modo alguno persoas ignorantes, nin eran persoas supersticiosas, como, con tantos anos de licencia do pensamento monolítico, digamos, católico e tal, parece que todo eso era froito da ignorancia, sino que eran xente que o que tiñan era un afán de coñecementos e de saber que iba máis alá do que era a ciencia oficial ou a religión oficial. E, aí, por exemplo, tamén trouxe unha obra de Papus, do gran ocultista francés, que naceu na Coruña, eso, sabe bastante xente, e foi nesta obra Risco realmente sempre defendeu un ocultismo cristiano, que o ocultismo ou o esoterismo non é incompatible con as crenzas do catolicismo
nin todo eso. E de feito tamén critica nas obras moito que a xente se ría das crenzas tradicionais galegas, sin embargo que abrace sin cortapisas pois o espiritismo ou calquer moda que veña de Oriente, non? Entón un pouco pois na obra tamén o que quixen reivindicar é eso, que porque pois por exemplo, ao final da obra vai unha teoría, un intento de esbozar unha teoría da maxia por parte de Vicente Risco, sacado dos seus textos e de cartas, que non está moi lonxe do que agora pois tamén como teño aí un libro de Alan Moore, pois que é o famoso guionista de cómics que logo se declarou mago e dedicouse a facer obras de divulgación de ocultismo, e os conceptos de a maxia e todo pois, é moi semellante para el, tanto para Alan Moore e tamén para Risco e tamén o dicía Rosso de Luna, pois os artistas eran, digamos, os grandes magos porque manipulaban pois, a realidade ca palabra, ca imaxen, co xesto, que logo, pois, hoxe en día, pois, ao revés. O arte tense ido degradando pois, casi a unha mercancía, non? Cando realmente, pois, como dicían nas obras, volvendo ao tema céltico, os bardos eran os grandes magos, porque coa palabra podían maldecir a unha persoa e non era que maldixeran a hora, sino que a súa maldición duraría centos de anos mentre se seguiran cantando as súas cancións. E, bueno, non sei se me estou estendendo moito, porque a verdade non mirei o reloj, pero, bueno, do cenáculo orensán, deso xa comentaches que ali circulaban as obras de Blavatsky. Aquí precisamente trouxen la clave de la teosofía, que, bueno, creo que era da biblioteca de Pinto Fonseca. Tamén trouxen un libro de Beethoven Teósofo, que é un folletiño que publicaron en Pontevedra. E, bueno, puxen un tarot aí porque entre as curiosidades que saen, pois, por exemplo, despois de publicar a obra, Luis Risco comentoume que Vicente Risco que era aficionado a botar as cartas de tarot e todo isto. De feito, hai aquí na fundación que imprimín eu, pois hai cartas de tarot debuxadas, hai unha carpetiña que relata a Risco bastante pois un análisis do que é o tarot, o sistema de botalo, todo iso. Nesta obra tamén deixei fora unha cousa que empezara a investigar, pero xa non cabía, que era de todas as fichas de etnografía que facía Vicente Risco, o mesmo que nas súas obras, nunca desbotaba as explicacións esotéricas, ocultistas, sino que consideraba unha posibilidade máis de empregalas para explicar a realidade, como calquer outro tipo de explicación. Entón, a verdad que sería moi interesante pois chegar a facer algún día unha análise profunda de toda a bibliografía e as explicacións que dá Risco. Entón, digamos que a obra en sí é simplemente un punto, o sea, é unha pedra para un principio para que outra xente tamén se anime a publicar de cousas destas que moitas veces parece que non son campos serios de investigación, cando podese sacar tamén conclusións interesantes sobre, en este caso, sobre el Risco. Bueno, e máis ou menos así eso. E ti non te animas a continuar? Bueno, é que esta obra xa leva esta última vez xa nin a revisei,
peguei na pum pam pum e ala foi. Porque esa era a terceira reducción, ampliación, reelaboración, porque ao principio fíxena sobre a teosofía en Galicia e Aldao. De Aldao tiña recopilado 25 obras de ocultismo e del sí que tiña bastante información sobre a biografía dele. E aí metí un cachiño de risco, pero logo xa, cando dicen, pois, ahora me vou por a ler de risco a ver que aparece, pero xa apareceu tanta cousa que tienen que outro desbotar. Pero bueno, supoño que así pouco a pouco, cando teña tempo, pois seguirei facendo. Pero bueno, é que habría que coller porcións, pinceladas, porque aquí está contado todo bastante resumidamente. Eu creo que o que pos todo aí é o soporte é o espírito de un movimento importante que seguiu despois, que non sabemos descubrir o que hai detrás de moitas obras de Xaime Quesada, del Soleil ou de Antonio Palacios. Antonio Palacios, na igrexa do Carballiño, por exemplo, e digo na memoria, 8 columnas oitavadas de estilo galego, 8 columnas oitavadas, recordan os 8 paisanos que no ano 1909 matou a Guardia Civil defendendo o baldaquino, un tema de carácter espiritual, teosófico, vinculado á arquitectura e, por suposto, moi cerca de todo isto, que lle apaixonaba a Risco, indudablemente os pintas fonsecos e a masonería está aí, e está o tema amor-odio que lle ten Risco o mundo xudeo, que o conocía mellor que ninguén. A monografía dos xudeus de Risco é o mellor, e aí ve efectivamente que hai un pobo que vai ser degradado pola economía, polo nivel, digamos, económico, non? Pero o pobo máis cargado de simbolismo e de todo é o xudeo, que é a base de... A teosofía é o soporte espiritual da arte. Un pode pintar moi ben, pode facer maravillas, pero como a túa obra non teña espírito, e outro que non sabe facer nada nin pintar, fai un borrompe e mete aí un caligrama e brotache. Laxeiro, que formación académica tiña Laxeiro? Que formación cultural ten Pacoleiro? Pero ese expresionismo, o canteiro galego fai románico, como verme na seda, fai a seda. O espírito hecho ADN que levamos aí, que o podemos perder, que o botellón e os esperpentos é o feísmo, por exemplo, é un efecto de unha causa que é a degradación cultural dun pobo. Eso chamase anomia. O pobo desfaise. As festas populares, donde os vellos, os foguetes e tal, xeneranche nun botellón, degradación da paisaxe, dos monumentos, do chao, trapicheo, logo, pois, respecto a quen ten unha licencia, hai un mercadeo libre, en fin, as festas populares, esas tradicións, Risco, xocas, non che digo xocas, hai as xocas, que se fixeran os magostos na Praza Maior, o magosto é no campo, é na aire, pero se te quedas sin campo, se te quedas sin... O que ten que ter un pobo, unha vila, é un campo de feira, para poñer o circo, para facer un concerto de rock e tal. Se se desfan esos campos de feira e esos parques de tal, é que non temos onde expresarnos. E hoxe está pasando eso, degradándose as praias, facendo as fogueiras de San Xoán. Eso non está na tradición galega, porque faltan as campas, faltan os espacios. E esta xente, é quen é o que move esas festas, quen convoca o San Xoán, os maios, o Antroido? A forza do Espírito Santo que levamos dentro, que é este ADN místico que levamos aí, que é o que nos marca, o que nos diferencia. E como se perda eso, o idioma reflexou moi ben, pero tamén as formas, e Risco iba moito polo mundo das formas. E a min dame moita pena, por exemplo, mesmo no Carballiño, o Xaime Quesada, un gran creador, que non se pense onde escollerese. Pero hai que pensalo ben, que logo din a cultura nin vende nin dá votos. É que o facemos mal, por favor, a cultura hoxe hai que vincularla á taberna do Museo da Cultura. O pan e o queixo e o pulpo pono vinculo ben ese sitio con bon marcheinazin de cultura galega, de moda galega, do que sea, copiar de Irlanda. En Irlanda, antes era un monumento,
teño o gran centro de recepción de visitantes, que implica a interpretación, os servicios para facer pis, donde comer, a taberna e o self-service, se ti queres comer, e hasta se queres comida de diseño, e logo un gran cine donde te explican o que vas ver se chove para estar aí, as playas da Catedrales, o Cabo de Fisterra, San Andrés de Teixido, o Tecla. Estamos chiringuitizando todo. A Torre de Hércules, eu vou con un grupo a Torre de Hércules de 50 personas, non teñen onde facer pis, non teñen onde tomar café. Como non o teñen, nace do Tecla, chiringuitos por aquí, matan a galiña dos ovos de ouro. Vas a Irlanda a ver os cantilados de Moher, la calzada de los gigantes, el Menhir, el Dolmen de Tal, o primeiro, a 1 kilómetro de distancia, o gran centro de recepción. O Parque do Carballiño, ali na entrada, había que facer os servicios, o váter donde comer e tal, e non encher o parque de... un gran centro de práctico, con bo diseño, non? Un aeroporto ten unha recepción, un cine ten unha recepción. A recepción é onde facer as necesidades, onde comer, onde beber, e logo ver o que vas a ver, que che explique todo. A min é un detalle ese que non... Sin Irlanda esas cousas marchan, porque aquí non marchan, porque non facemos nada ben. Todo elemento cultural, para min, ten que ir vinculado a aspectos tamén de consumo para que lle den carta. E a min a taberna, os irlandeses o paz. E esta tamén é cultura de risco, era unha cultura moi de tertulia, de comidas, de romería. Romería é un encontro, sacarle sentido. A cultura é o que o ser humano cultiva. A cultura non é unha ceremonia. Non temos que quedarnos que a idea da cultura da nosa sociedade de consumo, que iso é moi grave. El sector cultural dividido. Non. O sector cultural é todo. A cultura debe ser posta nun xesto, nun idioma, en todo, non? Seguindo con ese tema, é que había tanto que escribir, xa para facer isto xa me costou o seu. E xa sabes, andamos co do Roma Santa, logo tamén o San Cipriano que falamos, e as horas do día non dan para todo, a familia, por suposto, o traballo tamén. Entón, se non... Este abre moitos camiños, este libro teu abre moitísimos camiños. Mesmo o libro de San Cipriano, hai no que seccionar, é un libro que ten unha base antigua, pero logo o povo vai añadindo cousas, Sí. Hai versións moi diferentes unhas de outras, e as portuguesas. Non. Iba a comentar, falando de eso, os libros máxicos están vivos, por sorte, en Brasil e por aí seguiron publicando. Pero, bueno, a risco o tema, eso, el para min, bueno, o tema é difícil diferenciar a parte de ocultismo, digamos, da parte do que son tradicións culturais dun pobo. Porque moitas veces, pois nas fichas ten, por exemplo, as de forzas máxicas, asentes máxicos. E claro, se queres explicar os asentes máxicos dun pobo, pois ao final tens que recurrir ou ás teorías científicas ou tamén ás teorías do ocultismo, que eran as que el recorría. Unha das... Collín aí unha cousa que, por exemplo, chamoume moita atención de Luis Risco pasarame fai anos as fichas. Hai unha que para min non ten desperdicio, porque é sobre unha... Se ve que, non sei se a fixo el personalmente ou se lle enviaron, porque vamos, os antropólogos moitas veces traballaban mediante enquisas con colaboradores que mandaban pois os resultados das preguntas ou de cousas. E esta en concreto falan as almas nun corpo aberto. Os corpos abertos eran pois as persoas que se metían un espírito no corpo e falaban a través da persoa. Por eso a tradición que había en Galicia de corpos abertos, Risco non entendía, e o pon nalgún sitio, porque o auxe do espiritismo en Galicia. É dicir, aquí nunca fixo falla
sentarse alrededor dunha mesita que dera golpes para falar cos espíritus. E aquí van contando en primeira persoa a visita a un corpo aberto, que eso en día, pois, supone que haberá algún, pero é moito máis difícil de... Realmente, todo o que ten risco de material etnográfico, que aparece tamén nas obras de etnografía, é un material de primeira mão, super valioso, que merecía a pena publicar, analizar, estudiar. Eu creo que do que falabas de Alonso del Real, de que era bibliografía obsoleta, a bibliografía de risco, moita dela realmente, que tamén en antropoloxía pasou un pouco mesmo, que houve antropólogos das novas jornadas que deixaron un pouco de lado todo o tema de risco, pero que realmente penso que había que volver a ler, revisitar, lelo con calma, porque ten moitísima información. Non sei se lervos un poquinho isto, porque é bastante longo, pero bueno, e así, falan as almas nun corpo aberto. Foron a consultar por causa dun irmán morto. Os mortos métense nos vivos e estes enferman. Na casa da narradora, despois da morte do irmán, estiveron todos enfermos, e foi o modo de iren onde o bruxo. Este fai falar a unha muller corpo aberto a principios de mes. E o home iba na arada, foron no chamar, e ben, entrou bendecindo ca cruz e dicindo que coil non entraba nada malo nen na casa. Pasounos a habitación, bendeciunos con agua bendita e presinounos con estopa mollada como unha unción, e hai que dicirlle o que doi. Vai lendo nun libro de misa, pregunta o que doi, o que di, e vai relatando todo hasta que chegan a muller, que fala como se estivera poseída como un espírito. Son cousas, isto todo xa tuve que deixar fora do libro porque non había... Pero bueno, ten información valiosísima. E non sei se alguén quere preguntar algo. María, tú podes preguntar algo, se queres. Pois, se ninguén quere preguntar nada máis, darvos as grazas de novo, Felipe e Félix, por compartir con nós tantas cousas interesantes como sabedes. Grazas a vos tamén por asistir, animar lóxicamente a ler o libro, e aí xa veu con exemplares para quen non o teña, para comprar e regalar, ou o que sexa, que supoño que Félix os asinará con gusto. E nada, darvos as grazas por acompañarnos e convocarvos para os próximos actos, que se non lembro mal, o sábado da semana que ven.